Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Moda sen modo. Ola, Stevie! Sinto chegar tarde. O tempo pasa voando cando te vistes. Por certo, hai que comprar outra funda para o sofá. Oiches, Stevie, non andaría con esta cousa posta se alguén non me collese toda a roupa. Así ten que valer. Como facer unha hamaca coa roupa do teu compañeiro de piso. Tiven que improvisar, pero non creo que ninguén se decate de que é unha funda vella de sofá, que non... Ai, Gucci bendito! Na miña carreira na alta costura non vira nunca nada coma iso. É que andaba con presa, Encántame! Que usada contraposición cromática, que relucente mixción de texturas, é moderno e tradicional á vez. Parécello, de verdade. Sí, é que a Osmar sempre o consideraron moi moderno. Son Sony Luxury, pai da moda e sultán do estilo. Esta é a miña axudante, Caroline. É Caroline. Foi o que dixen. Tiralle unhas fotos, Carol. Será a estrela da Semana da Moda de Vilalmorzo. Estou seguro de que terás máis éxito cos sombreiros incómodos. Bule, querida, a moda non agarda por ninguén. A semana da que? A Semana da Moda de Vilalmorzo, nenos. O que te descubriu foi nada menos que Sony Luxury, man dereita de Lady Nutella McCartney, que ven sendo a crítica de moda máis influente deste hemisferio e do outro. Pero eu non che sei nada de moda. Ata a semana pasada pensaba que os alfinetes eran parecidos aos salmonetes. É certo, aquela camareira escachou coa risa ao hilo. Non te preocupes por iso, rapaz. Agora contas cunha xente que velará polos teus intereses. Aí sí. Por suposto. Eu. Haiche moitos estafadores por aí que che ofrecen asinar unha chea de contratos amañados. Pero comigo só asinarás un. Onde metín os papéis? Tachan! Ala, fagamos oficial o noso compromiso. Mira, Stevie, aquí pon que vou fabricar roupa e que poderei ganar unha morea de cartos. Ai, sí, onde? Non! Verás, a expresión ganar unha morea de cartos refírese única e exclusivamente a min. Pero aí pon eu. Eu son eu, non ti. Ti non és eu, ti és ti. Ti non és eu e eu non son ti. Así que ti és ti, estamos. E eu son sempre o que máis me conveña, entendido? Daquela quere que Osmar faga máis pezas como esta. Naturalmente. E non só iso, grazas á súa colección, Osmar conseguirá fama, fortuna, pompa e glamour. Converterémolo nun persoeiro. Será perseguido por fotógrafos día e noite, chova ou faga sol. Interviránlle os teléfonos, leránlle o correo, analizaránlle o diario, acosarán os xornalistas e os aloucados aló onde vaya. Que ben soa todo, onde asino? Debaixo dese feixe de letras miúdas. Mañá teremos unha proba na casa de Nutella McCartney, onde terás ocasión de presentar a túa nova creación. Nova? E logo esta creación? É de hai 30 minutos. Está obsoleta, pasada, valorenta. Como podes ver, na cláusula 312 apartado 688D, é obrigatorio que ti, meu rei, crees unha nova peza de roupa sempre que a min me pete. Ou algo semellante. É obrigatorio que ti, meu rei, crees unha nova peza de roupa sempre que a min me pete ou algo semellante. Santo panadeiro, que foi o que fixen? Con isto faríase un bo poncho. Un biquini de moqueta. Pode ser, pero só se lle fago uns complementos coas cortinas. Podes tirar por aí, Osmar. Xa fixeches un xersei cunha funda de sofá, non? Naciches para ser deseñador. Alguén dixo deseñador? Non oíche as boas novas. Osmar converteuse no novo astro do mundo da moda. Vaia, un deseñador de moda neste edificio. Pero espera, quen é Osmar? Non te ilusiones, para min é máis un aluado da moda. Non sexas pesimista, Lucy. Calquera pode ser deseñador, mesmo Osmar. Pantalóns comestibles. Ten razón, Lucy.
A quen quero enganar? Non son deseñador, non teño estilo ningún. E seguro que tampouco teño un atractivo rústico. Non te preocupes por iso. Algúns dos grandes deseñadores do mundo son feos como demos. E seguindo este razoamento, ti és unha estrela. Stevie, non me aloumiñes, ide por aí. Deixádeme só a miña carreira. Rematou. Pois é unha mágoa, sempre soñei con ser modelo. En serio? Por que o preguntas? Que moza non soña con percorrer a pasarela da Semana da Moda de Vilalmorzo, cunha festa no Club Soda e unha cea no Praza Torre Yogur? Praza Torre Yogur. Eu non. Yo sí, é posible que me poidan convencer para que volva a traballar e creo que xa atopei a inspiración. Tranquilo, Osmar. Nutella e máis eu hai moito que nos coñecemos. Houbo de atropelarme unha vez co seu moderno todoterreo mentres me facía un xesto moi desagradable. Di que a miña colección é aborrecible. Ai, aborrecible. Voume emborrachar con cafés con leite. Non son nada. Non son menos que nada. Son a quinta parte de nada. Quen é o seguinte? Toma, Tomaso. Merecedes que vos preste atención. Nutella, esta é a primeira rebanda salvaxe que atopei na rúa con este modelo usado. É tan fabuloso que houben de derreterme como azucre dunha crema queimada. Adiante, xenio, demostra que és fabuloso. Iso é todo o que tes. Un conxunto. Por suposto que non, madame. Chámame Nutella. O de Madame fai que pareza bella como se tivese 40 anos ou así. Como queiras, Nutella. Trouxo a súa última obra mestra. Ensínalle, neno. Que é iso? É un sombreiro inspirado no fabuloso Praza Torre Yogur. Nunca vira nada tan ridículo. Credes acaso que pode subir aquí calquera vagabundo da cidade e converterse en deseñador? Dadesme noxo. Christian Lacroissant, Pandoce e Gabbana, Cocotte Chanel. Esas persoas maravillosas tiñan talento de verdade, non como a ti. Vaite, non te quero volver ver diante, Neandertal. Necesitas algo máis ca iso para alcanzar o Olimpo da costura. Pero mira que encanto. A Tomaso gusta a peza, pois se lle gusta a Tomaso. Un momento. Ven aquí, home. Doucha benvida á Semana da Moda de Vilalmorzo. E non se che ocorra fallarme, porque se o fas non poderás volver sair á rúa con esa estúpida cara fareluda. Señoras e señores, preséntolle la última creación de Monsieur la Première Tranche. Que significa a primeira rebanda en francés? Utilizaches unha bolsa xigante de comida para cans? Vaya, pensaba que non te podería superar. Canto tempo teño que levar isto posto? Dá noxo! Para compracer a Nutella, o único que hai que facer é contentar o seu can. Moi listo nos saiu o neno. Sí, tan listo como un can. Vou fabricar milleiros de bolsas. Quero dicir, de vestidos como este. Seremos millonarios. Quero dicir, serei millonario. Pero que se supón que é ese? Non sei. Achéguense, señoras. Estes son os novos deseños de Monsieur Osmar. Quero un! Pero nin unha dúcia! Cóntenllelo ás súas amigas. É unha oferta por tempo limitado. Monsieur, estou tan guapa como a ti feo. Crees que lles vai gustar? No mundo haiche dúas clases de pans, moldiño. Os que se preocupan pola opinión dos demais e os que tatexan de súpeto. Que nerviosa estou! Eu tamén o estou moito. Cando remate o desfile, podemos ir cear ao Praza Torre Yogur para celebrar que somos famosos. E despois iremos tomar a sobremesa á miña casa. Comprei xeado de centeo do bo. Fama e éxito e xeado de centeo do bo. Vai empezar. Señoras e señores, barras e moletes,
A Semana da Moda de Vila Almorzo ten o prazer de lles presentar a colección de aperitivos para almorzo e cea dun vagabundo fedorento que atoparon na rúa, seguramente pedindo esmola. Perdoa, que dis? Que é deseñador? Vale. A colección do noso novo deseñador estrela, o refulxente Monsieur Osmar. A modelo exclusiva de Monsieur Osmar loce a súa última creación. ¡Suéltame! Stevie, non che dixen que viría unha manda de cans rabiosos que atacaría o público, activaría os aspersores e destruiría o edificio? Non che dixen? Pois pensaba dicircho. Pobre de min, non poderei sair á rúa nunca na vida. Acouga, home, no mundo da moda están afeitos os escándalos como este. Xa verás, será bo para a túa carreira. Menos mal que aínda non está nas tendas a miña colección. Imagina o que pasaría se a xente puxese os meus vestidos de bolsas de comida para cans. ¡Socorro, socorro! Cal é o destino que está máis lonxe daqui? Xenial! Poden vir recollerme. Canto custa? Fantástico! Que non pare o avión, estarei na terraza do edificio... Paraza Torre Iogur. Barababum Osmar, Osmar, barababum Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum Osmar, Osmar, barababum Osmar, Osmar, barababum.